Había unha vez un príncipe moi pequeno que vivía nun planeta tamén moi pequeno, entre volcáns, flores e estrelas. O principiño coidaba moito do seu planeta e un día descubriu que agromara unha rosa. Regaba todos os días e cando ía frío cubría cunha campa de cristal. Pero a pesar de todos os seus coidados, a rosa non era feliz e iso entristecíao moito. Así que un día decidiu saír a coñecer outros planetas. Unha mañá, o principiño emprendeu a súa viaxe coa axuda dunha bandada de paxaros. No primeiro planeta ao que chegou vivía un rei ao que lle gustaba moito mandar. Pero o principiño non entendía as súas ordes e marchou de alí pitando. Noutro planeta, aínda máis pequeno ca o seu, atopou un faroleiro que acendía e apagaba un farol, pero non sabía moi ben por qué. Seguiu visitando planetas, pero ningún o convencía. Ata que chegou a unha no que vivía un sabio que lle recomendou viaxar á Terra. Cando o principillo aterrou, viu un cordeiro e unha serpe e botou a andar en busca de persoas. Baixo un sol radiante, cruzou un deserto cheo de area e cactus. Logo escalou montañas e seguiu andando soiño. Finalmente, chegou a un xardín cheo de rosas e descubriu que a súa rosa non era única e chorou de rabia. Pero entón apareceu un raposo e fixéronse amigos. Gracias ao raposo, o principiño comprendeu que o que facía especial e única a súa rosa era o tempo que pasaba con ela. O principiño e o raposo pasaron moito tempo xuntos falando e contemplando as estrelas, e por iso o principiño e o raposo eran únicos o un para o outro. Que un día o principiño anunciou que debía volver ao seu planeta, porque botaba de menos a súa rosa e tiña medo de que lle pasase algo malo. Ao despedirse, díxolle ao raposo: «Non te preocupes, meu amigo. Cando mires as estrelas, verásme ali arriba». O raposo extrañaba o principiño. Acordábase del todo el día. Pero ao contemplar as estrelas, imaxinábao coidando da súa rosa e do seu planeta en eses momentos. O corazón do raposo sonría, porque sabía que xamais esquecería o principiño e que o principiño non o esquecería a él.